Hola, hola, Soggers. Os nosos reporteiros volveron a sair á rúa para falar con vos. Hoxe, nas miñas curiosidades, veremos cousas interesantes sobre a cidade de Pontevedra. Hoxe en Pontepedia falaremos sobre os miliarios, que son e por que son tan importantes na nosa cidade. No reto de hoxe, adiviña o que fago. E remataremos coa música de La Sopa. ¡Pontexogos! TV. Hola a todas e todos e benvidos a Pontexogos TV. Primeiro que todo imos presentarnos. Somos Michi. Pablo. Ravi, o loro máis cantarín de toda Pontevedra. Pero, Rabi, ti cantas? Home, mira para aquí, mira. Ondiñas peñen, ondiñas van, vai pola ribeira. Non nos volvas a facer iso. Que horror, Ravi. Pues estou pa má cabeza. Vaya esta xera. Será mellor que pasemos coa sección diaria. Preguntas na rúa. Hola, Soggers. Estamos aquí en Praza España para preguntarlle a xente da rúa que sabe dos renos. Que crees que comen os renos de Papá Noel? Eu creo que comen piñones. Zanahoria. Zanahorias. Hierba. Zanahorias. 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 ¿Que comerán lo mismo que los renos normales? O es que a lo mejor son mágicos y comen alguna otra cosa. ¿Zanahorias? Creo que no. Zanahorias. Chuches. Chuches. Diría que panetones y mucha hierba. Yo creo que muchas galletas y mucha leche. Zanahorias. Zanahorias. Zanahoria. Leite. Herba. Comida para gatos. Uy, yo creo que le dan ramas de abeto. Chuches. Salchichas, zanahorias. Zanahorias, sí, ¿no? Uy, moitas cousas, pero o que máis lle gusta eu creo que son as zanahorias. Pois eu creo que comen alfalfa, zanahorias. E ti desexlle comido aos renos? Non. Sí. Unha tina con auga para que estén ben fresquiños e deixolle unhas galletas que creo que tamén lles gustan. Hombre, por supuesto, siempre. Sí. A los renos se nos olvidó este año. Procuramos, sí. Sí. No. Sí. Eu tamén. Le dejo un poquito de pan y un vasito de agua. Sí, sí. Galletitas de chocolate. Un poquinho de auga, unhas galletas e unha zanahoria. Unha para cada un. Crees que se todo o mundo de Pontevedra lle dá comida aos renos non collerán un empacho? Podería ser. Hombre, posiblemente. Lo que teníamos que hacer es darle un poquito menos todos. Non. Sí. No lo sé. Sí, porque hay mucha gente. Porque seguramente los niños de Pontevedra sean muy generosos y muy motivados. Una vez al año para los renos no está mal, ¿no? No, porque son mágicos. Sí, no cogen espachos. Yo creo que no. Posiblemente. Pode ser. No, porque fan moito desgaste durante toda a noite e teñen que comer. Tampouco comen todo o que lle deixamos, solo un pouquiño. E con empacho como poden voar esos renos despois? Por su magia. Magia, sí. Con su magia. Más despacio. No van a tener problema ninguno. Porque son mágicos. Por la magia. Tienen que hacer un poquito de ejercicio, que tampoco viene mal. Pues andando. Porque son máxicos. Teñen moita forza. O que dixo el? Pues coa magia. Pues los iba a ser muy difícil, le íbamos a tener que poner un tren. Como el de Pontexogos. Pues sí, claro. E Rodolfo, contanos, ti que comes? Moitas grazas, Rodolfo. A verdade é que encanta a sección de preguntas na rúa porque así podemos ver os nosos Soggers. Pero o que máis me gusta é a miña sección. Imos! Hola, Soggers. Hoxe traio moitas curiosidades sobre Pontevedra. A ver se sabedes algunha. A primeira trata sobre o orixe da cidade, que din que foi na idade dos metais. E pois, cando comenzaron a facerse un montón de cousas metálicas, como armas, xoias, disto fai moitísimos anos. Se non me credes, podedes buscalo. Ademais, tratábase dunha cidade que se adicaba a traballar no mar. Se vos fixades, algunha das casas que podedes ver polas rúas teñen unhas galerías de madeira. Alí era onde os pescadores secaban o peixe, ou se serven para ver o exterior sen saír o frío. E a segunda curiosidade que vos traio é sobre un dos edificios máis antigos de Pontevedra e que aínda está en pé, a Casa das Campás. Lembrades? É a casa do noso querido pirata Benito. Eu vou vos contar un segredo sobre ela. Dice que alí
escondeu parte da súa fortuna, pero que nunca se atopou. Así que, se algún día ides, podedes buscalo. Igual levades unha sorpresa. Ata aquí as curiosidades de hoxe. Continuamos con Pontepedia. Pablo, sabes de que imos falar hoxe? Pois hoxe foi Rocío Museo. Imos ver que atopou. Patriae estatis... Carai, non entendo nada. Mi má é tan grande como a min. Carai, que cantidade de pedras. Para que terán todo isto aquí guardado no museo? Mire, perdoa, podesme contar que son todas estas pedras? Sí, claro, se queres podo contarche un poquinho máis para que serven estas pedras que se chaman miliarios. Ven comigo. Que sorte tuven, xusto lle preguntei a guía do museo, Elena. Vamos a ver que nos conta. Entón, isto que é? Que é un miliario? Pois un miliario é unha pedra como esta ou como todas as que temos nesta sala. Son pedras moi altas, de forma cilíndrica, e que utilizaban os romanos para colocalo nas vías, nas estradas, e marcar as distancias entre unha cidade e a seguinte. Marcaban as distancias en millas, nós facémolo en kilómetros. Eles facíano en millas. Unha milla equivale a 1,5 km dos nosos, máis ou menos. Para que vos fagades unha idea, un miliario sería como unha das sinais que nos atopamos nas autoestradas e que nos marcan cantos kilómetros faltan para chegar ao noso destiño, por exemplo. E por que este é tan importante? Pois este dicíavos que é importante porque apareceu en Pontevedra. En 1988 fíxose unha excavación na Ponte do Burgo e apareceu este miliario, que, según nos conta a inscripción, fixo o emperador Adriano. En el sinala a distancia entre este punto, esta cidade que se chamaría Turocua, e Lucus Augusti, que serían 96 millas. A descoberta deste miliario iniciou unha hipótese, unha teoría de que onde hoxe está Pontevedra haberíase un asentamento romano, unha mansio chamada Turocua. As mansios, para que vos fagades unha idea, son como unha especie de hotéis ou posadas onde os viaxeiros podían pasar a noche, comer, cambiar o cabalo ou refrescalo. Son os núcleos de moitos, do que despois van a ser moitas cidades, que é o caso de Pontevedra ou Turocua, como lle chamarían os romanos. Aquí vin, aquí chegamos, aquí nos mandaron vir. Aquí está Turocua, este son é para ti. Nesta sala solamente temos casi 20 miliarios, pero realmente son pezas moi comuns en todo o imperio, porque xa vos digo, marcaban as distancias, eran como sinais de tráfico. Por iso son bastante comuns, apareceron máis en Pontevedra, apareceu outro na Ponte do Burgo, na zona de Redondela tamén apareceron, en Salcedo, pero digamos que por toda Galicia e por toda a antiga zona do Imperio Romano aparecen miliarios como estes. E como escribían na pedra? Pois a pedra que utilizábase aquí na época galaico-romana para os miliarios ou para as estelas funerarias, as aras votivas, soe ser o granito. E os encargados de traballar esa pedra chamábanse normalmente lapidarios. E é curioso porque, por exemplo, na zona da Galaecia, que é a nosa actual Galicia, moitas destas pezas, estas inscripcións, incluso teñen faltas de ortografía, porque ás veces encargábanse de escribir persoas que ao mellor non sabían falar latín, que é no que están escritos os miliarios, ou que directamente non sabían escribir e simplemente copiaban os trazos como se fora un debuxo. Por máis voltas que lle dou, non consigo imaginar como sería esa antigua Pontevedra, esa Turocua. Que podería facer? Pois mira, é normal que non sexas capaz de imaginalo porque sería moi diferente a Pontevedra de hoxe, pero se queres, podo propoñerche un exercicio de imaginación. Lembramos que Pontevedra ou Turocua era unha mansio, é dicir, unha especie de hotel ou posada que tería lugar para que os cabalos descansasen, baños, cocinas, habitacións. Estaría o carón dunha ponte romana parecida a nosa Ponte do Burgo. Entón, que che parece se imaginas como sería esa primeira Pontevedra e intentas facer un debuxo, unha reconstrucción de como sería a cidade?
Que chula a actividade, pois vou intentar. E vos, xogers, queredes intentar a debuxar a vosa Pontevedra? Eu quero intentalo. Pero, Rabi, ti sabes dibuixar? Pois claro, seguro que foi o mellor que a ti. Veña, chicos, que temos que continuar. Temos que saber que nova historia nos contan as nosas compañeiras. Dentro vídeo. Se vos dades conta, hai moitas pontes en Pontevedra, que sí? Pois hoxe imos falarvos de dúas delas. Vinde con nos a coñecelas. Recoñecedes este lugar? Atopámonos en As Pontes. E esta é a ponte coñecida como Ponte dos Franceses ou Ponte de Bora. Fai moitos anos, os habitantes de Bora loitaron contra os invasores franceses. As tropas de Napoleón viñan convencidas a gañar, pero topáronse cos nosos veciños e as nosas veciñas e perderon a batalla. Pero aínda hai máis. Aquí librouse unha das batallas máis famosas da nosa historia. Cando as tropas de Napoleón, acompañadas do capitán Ney, chegaron a Pontevedra, viñeron decididas a queimar a cidade. Pero, como a boa vila é tan bonita, dixeron... Ai, Pontevedra, tu belleza me desarma. E así foi, cambiaron os plans e dirixíronse ata aquí, Ponte Sampaio. A batalla librouse durante 2 días enteiros. Intentaron entrar por arriba, intentaron entrar por abaixo, pero topáronse con atapaos, pedras, barcos e lanchas. Non pasarán. E Ney, moi triste entre báguas, vendo que non podía coas galegas e cos galegos, decidiu retirarse. Din as lendas que os soldados desta batalla seguen polos nosos arredores. Xogers, canta historia ten Pontevedra. Pois sí, a de veces que temos pasado por aí e nós sin saber nada diso. E a de cousas que teñen pasado e nós sen decatarnos. Como se nota que sodes xente nova. Aínda tendes moito que aprender de Pontevedra. Xa estamos. Veña, chicos, imos seguir. Alguén sabe que reto nos toca facer hoxe? Imos ver, a ver que toca os. E hoxe toca Adiviño que fago. Dentro reto. Reto, adiviña o que estou facendo. No seguinte reto, un ou unha de vos deberá facer unha acción a través de xestos e outro terá que adiviñalo. Empezo eu, non? Sí, veña. Estás lista? Estou moi preparada. É moi complicado, atenta, Veña. Poñer unhas gafas e tomar o sol. Tomar o sol, vale. Comer espaguetis. Sí. Vale, o meu turno. Está che dando un ataque. Non. Nadar. Moi ben, nadar. Vale. Era moi fácil, Bueno, a mí costou un pouco. Estás che poñendo highlighter, maquillando. Maquillándome. Pádel. Tenis. Tenis. O deporte. Eso sí. Ah, vale.
A casa de Papá Noel. Aponia. Triatlón. Surfeando. ¡Sí! Montar a caballo. Muy bien. Salto. Vale. Son Goku. Bola de dragón. Os bolos. Os bolos. Sí. Vale. Puxeches unhas gafas para coser. Máis ou menos. Para Calceta. facer... Ah, para facer... Calceta. Bueno. Comer. Queimar. Comer quente. Sí. Vale. Agora é o meu turno. Pum. Non sei que é iso. Os bolos xa o fixen eu. Non sei. Da mitad. Non. Vale. Ballet, bailar ballet. Sí. Vale. Agora eu. Unha casa. Unha... Ah! Decorar árbole de Nadal. Moi ben. Desempaquetar un regalo. Sí. Vale, agora eu. Facer unha tarta. Moi E ben. metela no forno despois. Moi ben. Tes piollos. Estás duchando. Sí. Vale, agora é o meu turno. Ter un resfriado. Moi ben. Vale. Verán, calor. Calor. Ter moita calor. Ter moita calor. Xalabra. Capitán de barco. Capitán de barco. Os retos cada vez son máis difíciles. Os xoggers queren acabar con nós. Pois sí, a verdade é que sí. Xoggers, lembrade que vos tamén podedes enviarnos os vosos vídeos e así nos poder ver como facedes. Espera. ¿Estades a dicirme que xa é hora de rematar? Pois sí, aunque non o parezca, xa é hora. Así que xoggers, xa sabedes, isto e moito máis en Pontesogos TV. Lembrade seguirnos nas nosas redes sociais, onde atoparedes contido extra e novidades de Pontexogos. Non vos esquezades que mañán estamos aquí en Pontesogos TV.